A ver, hoxe estou aquí moi ben acompañada, temos unha educadora social aquí en Malaspécoras esta noite que se encarga, ela dedícase ao autocuidado das mulleres, que é tan importante. Lucía Coutado, moi boas noites, como estás? Que tal, como estades? Benvida a Malaspécoras. Bueno, hoxe imos falar do autocuidado, especialmente centrado nas mulleres. Sí. Entendo que ti o centras máis nas mulleres porque somos quen máis o necesitamos. Sí, ao final tamén hai un estigma de xénero moi marcado, no? A carga mental que temos as mulleres, sorpresa para ninguén, é moito maior na mediante parte dos casos que a dos homes, non? Ti traballas en Vigo, non? Como se chama o centro onde traballas? Sí, eu traballo no meu gabinete que se chama Creando Educación Social. E adícaste especialmente a isto, ao autocuidado das mulleres, en todos os ámbitos ou centraste máis nalgún ámbito en especial? Pois traballamos principalmente cas mulleres do rural e tamén cas mulleres profesionais. Profesionais dos eidos social e educativo. Especificamente nisto, por qué? Porque as mulleres que están nestas áreas de traballo, ao final, en moitas ocasións, están tamén coidando outras persoas, están tendo esa dobre carga mental aínda, non? Están cuidando os demais, pero tamén teñen que buscar ese tempo para cuidarse a si mesmas. Eso é, máis todo o que implica o fogar, non? Imos comezar así un pouco para arrancar a entrevista, que nos contes que é para ti ou como debemos entendernos que é o autocuidado e por que é tan importante, porque lle temos que dar a importancia que creo que a día de hoxe non lla damos. Non lla damos, para nada. Ao final somos sempre nas últimas persoas nas que pensamos, en nós mesmas. Quero recapitular un pouco o que decía Eva ao principio, non? Que comezaba dicindo que claro, es que non temos tempo nin para estar cansas. Non sei se estou explicando ben. Eva, o explicache perfectísimamente. Ao final é que precisamente pasa isto, estamos nesa roda de hámster que se di, non? Que non temos tempo para estar cansas, porque temos que traballar, temos que coidar, temos que estar en constante movimento, non? Entón, que isto pasa moito, cando ao final estamos, por exemplo, de vacacións, en moitas ocasións, vaya, chega e enfermamos. Temos que, pois tiña unhas vacacións programadas e non podo ir porque estamos enfermas, non? Precisamente pasa por isto, porque no momento de parar é cando o cerebro di, pois agora tócame a min, agora tes que escoitarme si ou si, non? Que iso quere dicir que necesitamos os tempos de parada, que se estás acumulando todo, chega un momento cando descansas nas túas vacacións, que estás desexando que chegue ese momento, aí é cando o teu corpo di, é o momento de explotar. Agora que tes tempo, é para min. Entón, habría que facer esas paradas de cando en vez, permitirnos parar, non? Permitirnos ese tempo de estou cansa, quero parar. Eso é. Eu sei que en moitas ocasións, polos nosos contextos, pola precariedade que temos en moitísimos ámbitos da nosa vida, é moi complicado moitas veces darnos ese permiso de parar, non? Isto tamén é importante telo en conta, pero sí, bueno, pois dedicarnos 5, 10 minutiños diariamente a nós mesmas, que quizáis é máis sinxelos, pois que é unha clase de meditación de 1 hora, 2 horas, non, pequenas cuestións do día a día que poden mellorar realmente. Quero que me contes así un pouco cales poden ser esas rutinas, tamén para a xente que nos está vendo desde a casa, que rutinas podemos implementarnos no noso día a día para levar a cabo ese autocuidado. O mellor, como ben dis, pois moita xente que ten tanta carga, non, e que non pode ter un horario para ir a unha clase de meditación ou ir a unha clase de yoga ou pois algo poderemos igual facer nós na nosa casa ou no noso espacio de traballo, que podemos facer? Tal cual, pois ao final, pequenas paradiñas, por exemplo, pequenas pausas no noso día a día que nos conecten ca realidade. Ao final, moitas veces, o que sucede é que cando temos esos 5 minutos de parar, pois entramos a TikTok, a Instagram, a estar aí, vendo o infinito. Iso non é parar, iso non conta como parar. Ducharse, por exemplo, non? Que moitas veces a xente di, pois este é o meu ratiño. Se realmente estou duchándome, que isto estou segura que a moitas de nos pasa, non? Veña, despois vou a facer de comer, non sei que teño que preparar e facer non sei canto, non? Ao final aí tampouco estou dedicándome ese ratiño que pode ser para min, non? Entón, estás aquí falando un pouco do puttering. É dicir, ser consciente do que estás facendo no momento que o estás facendo, non? Gustou unha palabra, pero eu estrepolaría un pouco. Por exemplo, cando falache desde do de comer, non? Chamase mindful eating, vale? Que prestar atención... A idea é que prestes atención ao que estás facendo. O concepto ven sendo o mesmo, prestar atención a ter conciencia plena no que estamos facendo, sí? Entonces, pois, por exemplo, esa ducha, pois, dedicarnos a, oye, pois, como ule ese xel que me comprei?
como estou notando a auga que me está caíndo? Está, oi, pois hoxe noto máis quentiña, ou incluso pararnos a pensar, pois como non estou notando, non, esas pinceladiñas de auga, ou, bueno, pequenos aspectos, non? Logo tamén falades moito as educadoras sociais neste ámbito non de autocuidado e tamén a respiración. Tedes algúns exercicios que se poidan facer pois ao longo do día, en pequenas paradas, como ben diste, a veces non fai falta ter unha hora de tempo. Se temos 15 minutos, aproveitámolos. O caso é aproveitar ese tempo ben aproveitado. Eso é. Pois hai cousiñas super sinxelas que se poden facer. Mismo, camán, non? Para telo como algo máis visual para facer e que, bueno, pois que nos axude, non? A mantelo. Pois collemos a man e facemos inhalación, exhalación. Inhalación, a ver que o público faga por aquí. Veña, vamos a intentalo. Veña. O sea, poñemos a man así, Sí, e collemos aire, cada unha ao voso ritmo, vale? Isto é importante. Vale. Collemos aire, soltamos. Collemos e soltamos. Cando moitas veces vamos ás aulas e falamos desta parte de xestión emocional, vemos que as crianzas, e ás veces cando facemos obradoiros con familias tamén, non? Ensinamos estas técnicas, empezan super rápido, non? Porque non saben, bueno, pois como xestionar este primer paso de calma. Entón, bueno, unha vez que se vaya practicando cada vez, vamos a ter tamén máis capacidade torácica, entonces vamos a ser capaces de facelo cada vez máis lento, máis lento. E ao final é algo super sinxelo, non? Que facer isto 10 minutos, imagínate, saís renovado. 5, non fai falta máis, non? E despois outros 5 en pois esa ducha que decíamos. Outros 5 en mindful eating, en comer con conciencia plena. O de comer é importantísimo, que estamos todas ás presas, ao mellor tes tempo, pero xa comes rapidísimo para facer mil tarefas despois. Moitas veces é impulso, porque como sempre estamos rodando, moitas veces, incluso o que dis, non? Ainda tendo tempo, pois xa nos sale inconscientemente, non? Rápido, non? Para facer este exercicio de autocuidado, chega con que nos centremos en nós mesmas ou precisamos un pouco da axuda da xente que temos ao redor? Hombre, o contexto é fundamental. Eu podo intentar dedicarme moitísimo tempo, por exemplo, na casa, non? Sí. Pero, imagínate, se non teño alguén que este colaborando cas tarefas do fogar, pois ao final non tes tempo. É imposible, non? Cando sacamos tempo para isto, non? Entón, pois, por exemplo, a parte de corresponsabilidade familiar é imprescindible. Así, para rematar, Lucía, quería preguntarche, non? Unha vez que pasamos pola maternidade, paternidade, que aí sí que xa o autocuidado é moi importante, pero aí volvémonos tolos, porque estamos co cativo, ca cativa, todo é para el ou para ela, e aí é moi difícil manter que ese matrimonio, esa parella, siga adiante sin separarse. Iso é como un reto impresionante unha vez que chega un neno á vida dun matrimonio, non? Pero ti tes unha técnica que se chama 777, non? Algo así. O método 777. O método 777. Aquí vai todo con números, É que non lle a min gustan gustame moito as dinámicas. Entón, esta dinámica pode salvar ese momento crítico que a veces pode ser, é moi complicado porque hai un cambio enorme, non? Claro, na relación. Claro, coñeces a túa parella como parella, claro. pero nunca viches como se comporta pois como unha crianza, non? Claro. Entón, pois, efectivamente, é un gran reto, non? Esta primeira parte. O método 777 consiste en dedicarse cada 7 días un ratiño en parella sen crianzas. Isto Mira como se ríe o público, sí, claro. Abuelas e abuelos, é o voso turno para participar. Cada semana un ratiño. Un pouquiño de tempo en parella. Porque ao final, moitas veces, o que pasa é temos parellas no gabinete que din que moitas veces o noso día a día é escribirnos o que temos que facer por WhatsApp, porque xa están as crianzas dormindo e non podemos e non... Claro. Tamén isto forma parte do autocuidado, claro. É imprescindible, non? Despois, cada 7 semanas, dedicarnos unha noite para a parella. Sen crianzas, Sen crianzas, o público se ríe. Sí, claro. Porque, claro, eu entendo que en moitos contextos isto é moi complicado, vale? Eso tamén é, bueno, pois o que estábamos dicindo agora, hai que coñecer as realidades, non, de cada persoa. Pero, bueno, intentar sacar estos ratiños. E despois, cada 7 meses, facer unha pequena escapada. Non quere decir irse a non sei onde, non? Pode ser ir ao Courel, a pasar unha finde, non? Entón, bueno, pois estas pequenas cousiñas ao final fan que a parella volva a ter forza, non? Porque neste momento, pois, bueno, pois ao final
parecen, en moitas ocasións, se parece máis compañeiros e compañeiras de piso, non? Que unha parella en sí. Bueno, e grazas a isto, estes métodos que ti nos estás poñendo, tamén supoño que aí favorece a que as relacións sexuais vayan mellor, que por iso estamos aquí en malas pécoras falando de sexo e supoño que irá mellor, non? Exacto. É dicir, que hai que prestar atención, coller tempo para nós e cuidarnos, que ao final é o máis importante, pois senón ao final enfermamos e iso non nos queremos ninguén, entón é peor, non? Moitísimas gracias, Lucía, gracias a vos, por traernos aquí estas técnicas do autocuidado e gracias a todos tamén. Espero que na casa lle serviran e, sobre todo, tomade nota e aplicade o que é moi importante, que é saúde, é saúde. Saúde. Oi, Eva!